Cada día na pesca é diferente aos outros. Aínda que se faga o mesmo oficio todas as xornadas, nunca se sabe o que poden traer os aparellos ou como se vai comportar o mar. Sempre queda algo novo por ver. De todos os xeitos, os que andan embarcados coñecen ben unha cousa. Cada marea terá algo seguro, unha loita constante. Hai que pelexar contra o océano e contra o tempo, baterse co cansancio que produce un traballo seguido horas e horas, e se cadra, ata hai peixes que non están dispostos a deixárense pescar. A pesca de baixura é madrugadora. A flota vai zarpando mesmo antes de que caia a noite. Mentres os patróns poñen rumbo a anaco de mar no que vive o peixe que queren coller, os mariñeiros van preparando as artes de pesca. Para que todo estea listo no momento da faena, hai que empezar a traballar nada máis saír de porto. Cando o aparello e o palangre, a tarefa multiplícase. Pero se ademais a captura que se busca é o congrio, as cousas deben estar moi ben afinadas. Os congrios son uns poderosos adversarios do pescador. Os palangres son caceas de varias dúcias de metros que levan amarradas as telas cos seus anzois. Hai que pasalo a aparello antes de chegar á zona de pesca. Os mariñeiros primeiro terán que empatar os ferros. Para iso hai que dispoñer de sedela suficiente e da medida xusta, xa marcada a bordo de antemano. A tanza cortada empátanselle os anzois con nos fortes, a medida da forza dos peixes que se han pescar. Claro, os anzoros que faltan, uns que rompen abaixo, no fondo e outros son do peixe. Hai que repasalos. E non ten que ir sin enredar e que... Ten que ir as cousas ben feitas. Despois hai que largar o rápido. Sí, para que salga ben clarillo todo. Para que salga ben a encarnada que non haga obstáculo ningún. Despois prepáranse ben ordenados os palangres. Cada un deles pode levar uns 80 anzois amarrados á liña. Vanse enroscando e clavando os ferros para que no momento de largar non se enrolen. Os congrios viven nos fondos rochosos, polo que a arte que os pesca debe aproximarse ao seu hábitat. Por iso, os palangres levan lastres que os mergullan o suficiente. Bloques de pedra no principio e no final, e pedras ou plomos polo medio. Os mariñeiros tamén deben ter listas as boias e os barrís que marcarán a súa posición e permitirán recollelos do mar coa pesca. A que profundidade poden ir? Normalmente traballas a 30 brazas,
60, 25, depende polos terras que traballes. Os congrios son bons cazadores, por iso chegan a alcanzar na súa vida tamaños enormes. Para enganalos hai que lles poñer un cebo suficientemente apetitoso. Neste caso, sardiña que os mariñeiros han cortar para repartila entre todos os anzois. Cada un debe levar a súa carnada. Ao estar listos os palangres, encárnanse os primeiros anzois para poder largar coa suficiente rapidez. Mentres pasan as horas, a arte vai quedando lista para a faena e a primeira incógnita despexada. Hoxe o mar está xeneroso. Non quere poñerlles trabas aos homes para que traballen. O Bujanvila é un barco ben equipado. Os instrumentos do puente axudan con total eficacia á pesca. O patrón buscará co sonar o fondo máis adecuado para traballar. Hai lugares os que o congrio parecenlle máis confortables para vivir. Un bo pescador sabe recoñecelos. Hai que poñer a nave na posición máis indicada segundo o que marquen os instrumentos. Cando o lugar é bo, comeza o zafarrancho. Os mariñeiros fan o encarne a medida que largan aparello o borde da popa do pesqueiro. O palangre vai caendo con grande velocidade. O barco mentres terá o rumbo e a marcha que o patrón considere adecuada coa axuda dos equipos electrónicos. Bueno, axudan, os equipos, claro, axudan. Sí. Os equipos son a base principal, claro. Vostede, cando decide largar o aparello, como fai? Mirando para algún equipo ou algo? Sí, mirando, claro, para os equipos. O terreno, se che gusta, ríe, se non che gusta, pois nada. Busca os mellores terrenos que che parece a ti que son mellores, non? O que remate de ir ao mar un palangre, amárraselle o seguinte co seu lastre a súa boia correspondente, entre os aparellos e un barril. Cando unha liña non ten plomos, leva unha pedra colocada entre cada 5 ou 6 anzois para mandar a arte a profundidade suficiente. Segundo o fondo, poden colocarse a 30, 60 ou máis brazas. As horas pasan e as cordas van indo ao fondo con centos de anzois ocultos pola carnada. Cantos anzuelos poden botar vostedes, por exemplo? Pois, normalmente, se son 40 aparellos, unha media de 80 anzuelos cada palangre, 3.200 anzuelos, máis ou menos. Bueno, e que media pican desos? Ui, iso é impredicible, non? Eso depende, sabes? Ao principio non viña, logo viñeron, logo fallaron, eso depende, non? Cando unha zona de mar xa está chea cos aparellos, o patrón tenta localizar outro fondo adecuado para seguir poñendo a arte nas augas. Cada lugar queda perfectamente localizado e así poder volver o rematar o lance. Agora xurden novas dúbidas. Quizáis os aparellos traian pesca ou quizáis non. O que o día chega, o Bujanvila navega na busca do primeiro palangre arriado. Un home está listo xunto ao lador mecánico e outro na cuberta disposto para recoller o palangre a medida que vai caendo a bordo. Mentre se comeza a levantar o aparello, van pasando os anzois sen que chegue o peixe buscado. Hai que agardar. Espera, non ves? Estamos mirando e de momento ben pouco. De momento ben pouco. Ahora que hai moito aparello no mar e mentre hai aparello no mar esperando.
Non todos os días son iguais, pero parece que o mar sabe cando o barco e os homes están preparados e lles corresponde. Algúns congrios de non demasiado bo tamaño chegan a bordo. Cando son pequenos xa os levanta a forza do alador mecánico e a sedela rompe e soltaos o ir a roda. Deste xeito van caendo a bordo. Cando os mariñeiros ven un peixe da medida non regulamentaria ou pouco comercial, volven no mar. Xa verá tempo a collelo cando medre. Pero o congrio é un animal de temperamento, non se resigna a morrer. Cando o individuo é grande, hai que mirar de meterlle o bichero, posto que non sería difícil que se perdese a captura. As pezas máis grandes son as que poden presentar maiores problemas. Sen embargo, todos estes peixes adoitan enfrontarense ao home. Sempre están dispostos ao combate. Mesmo bátense entre eles cando están na cuberta do barco. O seu instinto de supervivencia obrígalles a morder todo o que se lles pon por diante. Mentres corre a tarde, volven despexarse as dúbidas. A xornada está a ser bastante boa. O Bujanvila segue a levantar aparellos. A carnada dos anzois non só lle resulta apetitosa aos congrios. Outras especies pican tamén. O traballo é lento. As presas na faena non sempre son boas. De feito, a profundidade do palangre fai que se enganche con certa frecuencia e un home debe tirar polo cabo mentres o patrón vira o barco para tentar desfacelo enredo. As dúcias de metros de palangre vanse pasando na popa. Hai que arranxalas desfeitas para traballar o día seguinte. É unha faena seguida. Por supuesto, no se para para nada. Hay que estar trabajando desde que sales de aquí, ya empatando anzuelos para tener para todo el día. Haciendo piedras. Si no se enreda, ¿no sabes? Así no se puede largar. Hay que prepararlos. Hay que meterlo na cesta. Ven do mar, meterlo na cesta. Depois da cesta hay que pasarlo outra vez. O palangre vai todo a mesma profundidade? Bueno, eso depende do patrón, a marcha que lle queira dar largando o aparello, non sabes? Este ten consideración de nós, ve que xa vamos velliños, non quero que nos pinche. E vai pouco a pouco. A veces, Os congrios son peixes capaces de sobreviviren moitas horas logo de sairen do mar. Mentres dura a faena, seguen coas súas disputas na cuberta, retorcéndose como as serpes. Cando se remata de alar un palangre, os mariñeiros largan un cabo a popa para que un home embarque as boias. O barco pon rumbo cara ao seguinte aparello. Os anzois poden levantar especies variadas como fanecas ou cabrachos, pero os congrios, o que pasa o día, seguen a picar. Algunhas veces ata veñen seguido. É unha especie que está a ter un bo mercado, sobre todo os exemplares máis grandes.
Cando unha pesca non se está a dar ben, hai que cambiar a outra. El mes pasado, bueno, hace 2 semanas, andamos a esto. Andamos a la Badeja, como faltó un poquito, pues nos metimos al cobre, porque hay buen tiempo y aprovechamos. Y está valiendo bien este peixe, hay que aprovechar. Sí, se paga ben. Sí, se está pagando el grande el kilo a 600 y pico, casi a 700. Y el pequeño está pagando a 150. Y a 100, cuando hay mucho peixe, pues baja. Esto tiene subidas y bajadas. Pero normalmente, ahora en este tiempo, vale bastante bien el peixe. Logo de 16 horas de mar, está a piques de rematalo o levantamento de aparellos. O mar comeza a presentar problemas e vai sendo hora de volver a porto. O mal tempo podería causar a perda de algunha arte. O Congrio non se pode pescar todo ano. Ademais, o xeito de traballar co palangre cambia segundo as condicións climatolóxicas. Ahora en tempo de inverno erra no... Claro, aproveitamos este, levamos agora 2 semanas porque estaba o mar bo, senón non íamos. Bueno, e vostedes largan sempre a mesma profundidade? Non, cando o mar é bo tirámonos un poquinho menos profundidade. Cando o mar é bo. E cando é un poquinho vivo, tirámonos máis a máis profundidade lá. Logo de subilo o derradeiro palangre, toda a tripulación do pesqueiro vai botar unha man para pasar os aparellos. Os mariñeiros reparan todas as sedelas rotas e empátanlles os anzois que romperon ou que quedaron na boca dos peixes. A arte debe quedar lista para faenar o día seguinte. Cando o Buján-Vila vai chegando á súa base, os mariñeiros preparan o peixe en caixas para a descarga. O peixe colócase por tamaños e as caixas apílanse de xeito ordenado para desestivalas. O amarrar en porto aínda non remataron os labores. Falta descargar o peixe e preparalo para a poxa. Pero agora sí que xa non ten dúbida. O mar deu seu permiso. Os congrios perderon a disputa cos pescadores. Todos a salvo e a familia agardando. Só queda o cansancio de traballar seguido. Mañá será outro día, haberá outras loitas e máis incógnitas. A vida do pescador é sempre incerta. O gallá que o mar volva a estar de boas.